Bueno, pues vamos a dar comienzo entonces a este pleno ordinario de septiembre. Con primero punto, aprobación de acta 2021/6 de la sesión ordinaria del pleno de la corporación del 5 de julio de 2021. ¿Tiene alguna sobre acta? Sí, reitero o que xa antes de notar o pleno de que as actas pues, son unha interpretación bastante parcial do que pasou no pleno do, na última sesión ordinaria. Entón, comezou aí na parte das actas moi exhaustivamente, sí. Pero creo que usarse a metade e de repente pon unha frase cando foron debates moi longos. Entón, se non se va a tratar o debate desta sesión ordinaria, do que di todas as persoas, malo e bo, porque toda a parte de insultos e alusións tal omítese mostradamente, pois, bueno, parece que se chamou a cocaína. E reitero a miña petición de que se notome o que prevé o regulamento orgánico e que se faga a videoacta, porque diría, se hai unha literalidade total, porque di todos e todas nos que Bueno, pues, recolle a iso, solitario, recolle. ¿Quedas? Sí. Sí, nada, para Bueno, nos queríamos primeiro que nos explicara o artigo 38, párrafo segundo do Regulamento Orgánico Municipal, porque, como dixo a concelleira Begoña, aquí o Concello registrará as sesións plenarias a través de medios audiovisuais, as grabacións recibirán o nome de actas audiovisuais. Se a grabación é unha acta audiovisual, podemos aprobar a acta audiovisual e deixar esta de lado. Non sei se... Se dirixe un diálogo do secretario quere que haxa acta por escrito. Ele dice, non é que o diga. Pero, ainda que haxa acta por escrito, que venga a vela... Pero é simplemente, pues, a efectos, existe ese tipo de acta, o sea, o que é o mismo vídeo, está aí a disposición de todo o mundo, pero vale, o que pero acta en escrito ten a cadena. Que significa este artigo 38 para o segundo? Bueno, a ver, unha videoacta, claro, pero se é unha acta audiovisual, se é acta, que é unha acta? Pois é unha acta, o mismo acta está aí, pero que acta, o que é a patrocinar reflexo, ele quer ter un documento por escrito, que se había discutido. Hai que telo, pero... O cual o outro existe, igual está aí a disposición de todo o mundo que o queira. A ver, é fácil, non? Non se destruye ni nada, está aí. Pois nos opinamos... Claro, exactamente, se for outra cousa, xa lle digo que non, pero está aí e nada máis, e aquí este simplemente, pois, pues, a un mero título do resumen do que o secretario interpreta, vamos, non é que ni falo a acta, ni moito menos, ni ningún compañero, ni nada. O problema da acta é que sucinta así, pero outra cousa é, se temos, por exemplo, unha obra como Romeo e Julieta, según isto, o que faría os nosos secretarios sería: en Romeo e Julieta enamoranse dúas persoas e morden dúas persoas. E iso sería o que ele considera dar fe pública do que aquí aconteceu Romeo e Julieta. E iso é o que pasa na acta. Que a acta é parcial e a parte subjetiva. Co cal, o noso secretario non está cumplindo ca súa fundación de generatario público. E por iso, o Grupo Socialista vai votar en contra. Eu digo que, non recollemos eso, nos votamos a favor da acta, lógicamente, pero sí, para non deixarlo para outras preguntas que son de menos. Te voy a decir que a cualquier persoa, ustedes mismos, que miran a acta, o sea, o vídeo, que ellos teñen aí, que é o fiel totalmente, punto o por punto. Que... Sin embargo, no, é punto por punto, pero despois o que acta sucintamente é un resumen. Pero a acta sucintamente non é un resumen, é unha mentira. Non, eso di usted. Bueno. Se está. Se contrastamos isto co que pasou no pleno, non se corresponde. Punto primeiro, está, nos aprobámola con cascas, por temas meus, non quedou claro unha cousa. Despois non nos vemos se pregunta. Non, pero que vai ser eso, está votado, Regueira. Si, pero si a acta. Vamos ao punto número. Colle carácter oficial ou non colle carácter. Vamos a dar, eso pregunta e despois ao secretario. É sencillo, non? A mí non me pediu votos, se considera... Non, usted dixo que incorporaba o que usted dixo e nada máis, está clara. Vale, pero... Non votamos a favor, usted. En contra. En contra, xa o manifestou antes. Bueno, pero... Xa, está claro, non? E é desen... Dixen os meus sobre acta, non dixen como iba a hacer os hechos do meu voto. Bueno, non a favor. Xa dixemos recollendo isto. Vamos a punto número 2, que dar conta das resolucións da alcaldía. Resolucións do 16 de xullo de 2021, a 107/2021, e a resolución
do 25 de agosto de 2021, 133/2021. Pasamos entonces ao punto número 3, dar conta do informe de intervención de tesorería de morosidade do segundo trimestre de 2020. Pasamos ao punto número 4, desafectación do camiño do Carloín, parroquia de Santa María de Oín. A concello de Ruiz, titular dun camiño, situado no lugar do Oín, parroquia de Santa María de Oín, en terreos clasificados polo que son como suelo de núcleo rural. Segundo o informe da señora técnico postal, con Arturo Carlos Carrillo, de data de 29 de outubro, trátase dun camiño de 99 metros cuadrados, longo medio, dunha vía de 34 metros de largo, no lugar do Oín, que discurre polo vento norte da parcela 145 do plano xeral de concentración parcelaria de Santa María de Oín. Resulta convinte ao interese público facer unha desafectación dun camiño público de 99 metros cuadrados de superficie que experimenta un estreitamento que dificulta a circulación de vehículos agrícolas para posteriormente proceder a unha permuta con unha franxa de terreo propiedade de MCPA situado no lugar de Oín, parroquia de Santa María de Oín, finca número 145 do plano xeral da zona de concentración parcelaria de 262 metros cuadrados ao longo do vento este. O novo trazado aumenta a sección do vial e a súa superficie. Considerándose o establecido nos artigos 3, 5 e 8 do Regulamento de Bens das Entidades Locais, propónse ao Pleno adopción do seguinte acordo, iniciar de conformidade con previsto na legislación vixente as actuacións tendentes á desafectación do dominio público local dun camiño municipal de 99 metros cuadrados de subcuadrados, situado no lugar do Oín, parroquia de Santa María de Oín, na forma e extensión establecida no proxecto redactado por o enxeñeiro técnico forestal, don Arturo Calvo Tarrillo, que se expoñe ao público expediente mediante anuncio no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de anuncios, na web municipal e na sede electrónica do concello, polo prazo dun mes, en cumprimento do artigo 8 do Regulamento de Bens das Entidades Locais, elevándose novamente o pleno da corporación aos efectos da adopción do acordo definitivo de alteración de dita calificación xurídica. Señora Lola. A ver, tal como parece aquí contemplado e na exposición de motivos parece que efectivamente vai ser en beneficio das fincas que se sirven deste camiño. En todo caso, non imos votar nin a favor nin en contra, imos abstenernos a espera de ver se hai algunha alegación veciñal ao respecto e tenerlo en conta para manifestarnos finalmente. En todo caso, si constar que, bueno, que o plano que nos mete pues, non se corresponde moito ao que aparece no catastro, porque non están precisamente en fronte unha da outra e tampouco queda moi claro cal vai ser o camiño por onde vai a ir e, vamos, queda así, pero non se aprecia cal vai ser a situación real do camiño, porque co catastro ou cos planos de catastro non se corresponde. Entón, tamén sería bo que aclararan iso para o conhecemento non solamente noso, sino o público. Sí, nós que sí temos, nós solicitamos o expediente, temos a documentación, todo parece que indica que foi a raíz unha solicitude veciñal, por tanto, hai un interés por parte dos veciños do lugar para facer esa modificación, e tamén esa modificación, sí, para a mellora, darse o mesmo servicio, só que por outra entrada, mentre os outros tenen a mellora no seu terreno. Entón, nós entendemos que é para beneficio dos veciños, que non ten maior problema. É só dedicar a preguntar unha cousa, que así, a raíz de todo isto, se hai algún, bueno, no momento que entendo que deran publicidade na zona, se hai algún, se as persoas afectadas, se os veciños do lugar, se están debidamente informados, e se ten alguna, algo que dicir, ao contrario, isto. Non, nada, firmaron todas as partes. Vale, pois entón, xa que todos están a favor, non están a favor. Non, xa creo que está ben razonable. Todas as persoas da día, todo o mundo conoce o tema, non temos ni unha adicionada, ni moito menos. O respecto a diferente catastro, os planos, un catastro, sabemos que non dá titularidade, que son os documentos, e iso faise con un documento fiable. Non se pode facer un plano, ni nada, sin tipo de documentación da finca, de todo iso. Cos lideiros, co que sea. Sí, exactamente, non é solamente a titularidade. Non é a titularidade, é a representación gráfica. Pero sí, pero está sobre a realidade, a representación gráfica. Non ten a ver o catastro, igual onde parece unha cosa, pero na realidade de documentación, planos de concentración, e todas as cosas.
Bueno, pues nada. Pero cuando ustedes van a referencia a los oyentes, ¿cómo? A los miembros de la referencia catastral. Entonces corresponderá si con algo real, pero si no. Claro, ya digo que está. Que no, bueno, pues no se corresponde, pues está ahí, pues los miembros de la referencia catastral que ustedes ponen en los oyentes. Lo que va a ir a notar, puse una referencia catastral, y le bueno, va a ir al notario, y al notario, aparece una documentación que aparece una representación distinta. A modificación catastral, que pasa esto, hay que pasarlo. Pero el notario me imagino que le pedirá, y les pondrán eso, se está dando con algún tipo de documentación. El notario no va a decir que puso un papel delante de lo que tiene en el catastro, pero no se entera de nada. Bueno, aportaría la documentación y acabó. De agua cruz en esta área, pues no se corresponde mejor que ande a catastral, pero si hay un documento que tiene documentos de concentración parcelaria, le parece que se está. Pero hay que solicitar la modificación. Ah, pero eso es un trámite administrativo, nosotros estamos pasando otro trámite. Después, los expedientes deberían ir completos. Es decir, si vamos a hablar de cualquier punto, toda la documentación relativa a ese punto, la que enviar a los concejales. Pero a la organización le hubo una. O... Porque se solicitó. Pero porque solicité. A Concejalía de Begoña, a este banco, cuando nos vemos, se solicitó el expediente completo. Día de oficio, con oro de un día de otro, no enviaba el expediente completo. Eso es así. Luego pueden valorar que os necesitan. No, que no, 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 no sé qué día. Begoña no lo puede valorar. Un secretario, pues, que son informes de él, pues no que salga. No, pero que salgan, no. Es decir, es obligatorio que salgan, en este caso. Es un tema administrativo. Se ven a votar, si vamos a votar algo en pleno, toda la documentación, todo el expediente relativo a ese punto, tengo la que tener. Porque si no, no podemos valorar. Pero vamos a tener. Témola porque solicitamos, claro, no porque o concedo. Pero, si, pero solicita no la base, que es lo importante, que si se solicita, sí, claro, se llega. Depende, porque hay veces que tardamos pero un año bueno, en la documentación. Pero bueno, pero por eso solicita sí, claro, edad, no, si no se que oculta ningún tipo de edad. Igual un año más tarde. Bueno, más no, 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 eso dice usted. Ah, bueno, siempre. Ya sé, como está de acuerdo, pero que llevamos otro. Claro. Es atónica general. Sí, a su. Vale. Venga. Bueno, pues vamos a votar. Una cosa es atónica, otra cosa es electrónica. Usted es TENS. Esto es electrónica. Ustedes dicen a favor. Tónica y a favor. Electrónica, no es tónica. Todavía que si fuera normal, era normal. Pero vamos, no, a ver, vamos a pasar al siguiente punto, que es el punto número 5, elección de Xunit de Paz, sustituto. Luego de ver lo establecido en la Ley Orgánica del Poder Judicial, establecido en la Ley de Demarcación de Planta Judicial, entendiendo que la elección de Xunit de Paz corresponde a pleno de concello, con suficiente antelación, publicándose existencia de vacante mediante anuncio nuevo, número 123, 2 de suyo, 2021, tabulero electrónico de concello, e mediante edictos, no tabulero de anuncios, no juzgado de primera instancia, de padrón, no juzgado de Padre Rois, para que cualquiera persona interesada pudiese presentarse. Presentó solicitud don RRM, partiendo que don RRM es respetable y digno de máxima consideración, coñezo cargos, apelaba exactamente en los 4 años anteriores, y coñezo esta comunidad de vecinal, por los motivos expuestos, esta presidencia propone pleno de la corporación adopción del siguiente acuerdo, sí, RRM al suito de paz titular sustituto proponiendo nuevamente a sala de gobierno del Tribunal de Justicia de Galicia por conducto de soldado de primera instancia de padrón. A ver, parece dado que según consta ahí, o único candidato, pues no queda mucha más alternativa. Ahora bien, como se ha manifestado en pocas ocasiones, pues que había varios candidatos, decirnos que una persona idónea sin decirnos cuál es la titulación o los méritos que reúne dentro de la fase de la convocatoria para asignarle, porque ya que es un único candidato, a ver, efectivamente, ya fue en anteriores ocasiones, lleva reunida, pero es una deficiencia en la documentación que se nos traslada y una vez más. Entonces, la informarnos de cuál es la titulación, méritos, cursos y demás que aportó con cuantas bases para merecer que se asigne esa plaza y en base a eso, pues, efectivamente, decidir, no en base a decir que una persona es digna y punto. También, o digamos, para ser lo que tenemos actualmente, una persona muy eficiente y tampoco tiene mayor, es decir, no se exige que sea o letrado, eso sí, que eso que está, se ha estado siendo de varias veces, con lo cual, por requisito, lógicamente, se ha fichado sus títulos, pero lógicamente cumplió perfectamente, no hay ninguna cosa en contra, con lo cual, pones aquí siendo el único candidato y una persona que falla las cosas como es debido, cumple con su deber, pues, ¿qué hacemos? Pues si es el único candidato, pues si ya está siendo
que continúe o noso sistema, ¿no? Que creo que é un bo sabor, non é outra cosa. Ora, se usted quere saber máis da tiro, tamén se que pode mirar, adelante, pero pois sí que é un pouco correcto. Yo no quería saber, que usted tenga obligación de dar información. Pero se le estamos dando información. No. Ahí, no me guste que él, eso sé. Vale, obliga, obliga. Menos mal que debe ser. Sí, exactamente. Sí. Bueno, pues. ¿Remato? Sí. Sí, pues. Bueno, estoy de acuerdo con una vez, estoy de acuerdo con el santo, que menos mal que ahora interese, porque sí que es difícil que encontrar un suizo. De parte, nos asorto, que usted está falando. Das condicións que están... Sí, sí, sí. Nunca houve problema. Entran un pouco suiz de paz, esta é a persona que a sustitude, e se cumple os requisitos, pois non vai haber problema, porque, como claro, haber unhas bases, cumple os requisitos, e é moi difícil, casi hai que rogarle a xente para que colle o cargo. Entonces, xa que hai unha persona que está disposta a asumirlo, tanto de titular como de sustituto, neste caso sustituto, pois, evidentemente, votamos a favor. No sé si votar a favor. A favor. En este caso, dicen. Que no te ves cuenta, no lo entiendo. No os cuento. Pero era para volver a oír. No, por favor, por favor. Por lo que me dije, me lo pregunto. Bueno, vamos a pasar entonces al punto número 6, que es cesión de uso en concesión de manial de área de aparcamiento municipal situada en el ámbito del proyecto sectorial de incidencia sobre municipal de ampliación de aluminios cortizos. El proyecto sectorial de incidencia sobre municipal de ampliación de aluminios cortizos aprobado definitivamente por el acuerdo de la Junta de Galicia del 3 de octubre de 2019 contiene una reserva dotacional consistente en 139 plazas de aparcamiento público en cumplimiento de lo dispuesto por el artículo 42 de la ley solo de Galicia, tendo en conta un tratamento da antedita área de aparcamento afastada dos núcleos de poboación do municipio e a xacente área industrial do sector de ampliación, parece conveniente proponer a súa cesión de uso por medio de concesión de manial para que destine aquela finalidade prevista no planeamento urbanístico, que os costos con son cego disponen os artigos 93 e seguintes da Lei de Patrimonio das Administracións Públicas, 40 seguintes da Lei de Patrimonio da Comunidade de Galicia e 78 seguintes do Regulamento de Vendas e Entidades Locais. Propóñolle ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, a cesión de uso en forma de concesión de manial de área de aparcamento municipal derivado do proxecto sectorial de incidencia supermunicipal de ampliación de aluminios cortizos. Segundo, aprobar o proxecto e emprego de todas as administrativas particulares para a adxudicación da concesión do uso privativo do aparcadoiro público contido no proxecto sectorial. Someter tanto o proxecto como o emprego en promoción pública por o prazo de 30 días hábiles de conformidade coa establecido no artigo 787 do Regulamento de Vendas das Entidades Locais, os pregos e os proxectos de concesión publicaránse no posible contratante da sede electrónica do Concello de Roi durante 30 días hábiles, asimismo publicaránse na Agencia de Información Pública, no BOX, onde se determine que os pregos e proxectos expoñan ao público durante 30 días hábiles. Cuarto, unha vez finalizadas as información pública, sen reclamacións ou tras a resolución das mesmas, expoñer a apertura do procedimento de licitación con avanzo ao prego de clausas administrativas particulares que se consideran parte integrante do contrato. O tipo de licitación ARCE 57.524,02. En quinto lugar, publicar o anuncio de licitación no BOP en a plataforma de contratación do sector público para que no plazo de 30 días hábiles seguintes a da publicación do último de anuncio de licitación no BOP ou na plataforma de contratación se presenten as proposicións que se estimen oportunas. Esto realmente a cuadratura do círculo, vamos, é unha cousa bastante, o sea, primeiro, en teoría, das uns terreros que ten que entender ao Concello que está obligado para, finalmente, que se lle cedan ao Concello para uso público, e agora o Concello decide devolverlos ao cortizo para que faga el para os 75 anos o que queira dedicar, porque non diría que depois vai a ter uso público, se están cedidos a adquirir a concesión, uns plegos de cláusulas xenéricos que non fan referencia xa ao concesionario para unha posibilidade de que haxa ofertas de subida para un caso coa decisión de acceder a un concesionario determinado e a verdade, non sei cal vai ser realmente o beneficio, si vale, aos casos estes que se lle dá como concesión, vale, si, perfecto. O sea, que recibimos algo, ahora nos dan 50.000 euros a 75 años, que tenemos que amortizarlos, a 75 años, 50.000 euros, y ya está, ya es de cortizo, ¿no? Pues, naturalmente, no nos parece muy atraído y es
beneficiar a una empresa en concreto, que tampoco es que, vamos, pague la totalidad de, o no sé qué parte de los impuestos en el concreto de renta, es decir, que tenía que, es decir, una parte que tiene que ser pública y se le accede y se le devuelve, así, casi casi gratuitamente. Si fuera otra forma amable de explicar cuál es el beneficio que va a obtener el contenido de ISO. Vamos a ver, cuando fan una cesión, si, si fuera una cesión en sitios donde realmente, como si pudiera cambiarse, pero a mí no lo permite, si no podíamos exigirnos una parcela máis céntrica ou que fora unha necesidade acuciante. En este caso, un aparcamiento pegado á fábrica, e lógicamente, a nos parecenos, se coa petición deles tamén, parecenos lógico que ese tipo de aparcamento ali, pois a quen realmente, a quen surte, son os traballadores que están ali, moitos son Arroito, lógicamente, ou das zonas cercanas, moitas familias que todos conocemos, son millóns personas de Padrón, poden ser personas de Rianxo, como poden ser personas de Dodro, de Lousame, o que sea. Entonces, estamos usando, tá, un servicio desa propia fábrica. Nos parece moi ben que isto ocurra, que se pode acceder de outra maneira, porque non había outra forma, senón ofreceros a outra solución. Pero esta era a solución factible. E nos non queremos que agora eso se use de maneira mellor como unha persona poida abandonar, facer como abandonar de calquera cousa, que pode pasar e estar aí sempre incurrindo sin policía local, sin nada. Entón, a nosa decisión, Goberno, eu queria que usted compartira con nós que un aparcamento que para beneficio da fábrica, dos traballadores e traballadores que aí hai, que ao final é un aparcamento igual público, pero que sería, vai se destinar a persona que vai a traballar ali. Entón, creemos que é necesario eso, porque hai moitísima xente aí a traballar, pero non é outro sitio. Por eso nós decidimos facer esta maneira. Pero que ese non te prestas necesariamente a un aparcador. Eso que fallo falan ustedes, usted máis cortito, porque queren. Cando esa tía obriga de fazer un listado o aparcamento aos traballadores, si pero, considera que non ten un aparcamento suficiente para eso. Pero ese tipo, ese tipo de suelo. Entonces, ese tipo de suelo que... Que nos estamos dicindo que o dedica aparcamento, que nos parece ben, e que... O sea, que non ha de solucionar a papeleta por eso, porque lle vea aparcamento... Non, non é papeleta, é simplemente que non sei ese sitio, se isto estuvera noutra zona aquí, ou se pudera trasladar aquí, vos podéis dicir, oi, mira, temos unha necesidade, pero non é o caso, non se pode eu ali, nós como solo dotacional non vamos a poñer ao lado dunha industria, pois unha nave nos ou así, porque nos parece que, non sei, é algo ridículo. Para nós, nós temos outro sitio onde crecer, lógicamente, un suelo dotacional ali, un suelo dotacional ali, para nós non ten valor, non perdemos a titularidade, e, lógicamente, estamos recibindo unha contraprestación económica sin perder a titularidade, pois pues está. É unha cesión que non é venta. Non, xa, cinco anos, sí. Claro, pois pues é unha cesión. Un periodo de moi razonable. Bueno, pero é unha cesión. Entonces, eso está así. Pero bueno, se usted non está de acordo, manifesto no pleno. Manifesto despois, sou vostros. Eu estou explicando o que é a criterio, o que é o meu deber de facer que isto funcione nas direccións que nós consideramos adecuadas, que funcionan o Concello, e creemos que esa é unha grandísima e boa dirección, co cual, se usted non está de acordo, pois manifesto ese. Non son manifesto. Vale. Tengamos... Non, sí, gracias. Nos que volvemos a pedir a documentación, nos temos o prego de condición, non se dixo. Sí, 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 sí. Vale, están falando da concesión de manial, parece moi moi gran, entendo que vai a unha licitación, parece que yo vamos darse a directo de unha empresa. Pero vai, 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 podrá ganar esta empresa ou podrá ganar outra empresa, digo. Sí, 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 sí. Porque están falando dunha determinada empresa, eu creo. Acaba de ver que lle van a acceder a título. Pero nas, no que nas... E o que dixen que hai unha contradicción, ou vai haber concurso ou non vai haber concurso. No, pero vamos a ver. O prego de condición dice que vai haber un concurso, non? Si, cesión de uso de concesión de manial de área de aparcamento comunitario situada no proxecto sectorial de incidencia supramunicipal, o sea, é o proxecto de incidencia supramunicipal de Aluminios Cortizo. Eso é a facer a diferencia, o sea, que sale o que do Concello. O Concello ten obriga de sacarlo, lógicamente, por eso se expón a público, que son 30 días, non, señor secretario? Son 30 días, que se propone aí, a propuesta, non sei. É así. Para continuar. Sí. Vale, entonces eu entendo que si que era unha... Sí que entendía que era o proxecto sectorial de Aluminios Cortizo, que non ten nada que ver con a empresa, chamase yo polígono así. Entón, entre lo que vai a unha licitación, poderá ganar esta empresa ou outra. Que é máis interesa esta empresa? É evidente.
É verdad que é unha empresa que é moi importante para o Concello de Rois, hai moita xente traballando aí, moitas familias de Rois que son, pues, fan a súa vida contra de traballar aí. Entón, na medida do posible, é normal que o Concello pues, desude a esta empresa. Para ter aí un terreo abandonado, pues, tamén é mellor facer unha cesión, se a gaña, mediante os procesos que hai. E, bueno, parece nos ver no sentido de que, bueno, a empresa te vas a encargar tamén de habilitar a zona, de correr os gastos e todo isto. Isto, ao final, está todo regulado no artículo 93 da Lei 33 do 2003 de Patrimonio das Administracións Públicas. Pero, independentemente de que o Cortizo ou outro que interese terreno se vai a unha licitación que a gane unha cosa ou outra, sí que nos chamou moita atención que ahora veñen con isto da concesión de mañana. E cabe preguntar unhas cousas, porque no ano 2019 fixaron un convenio urbanístico para pago metálico no aproveitamento urbanístico que lle corresponde ao Concello de Rois no ámbito do proxecto sectorial de Aluminios Cortizo, que tamén aprobamos aquí por unanimidade. Entón, eu quero saber se estamos falando do mesmo terreno. Eso, que cando eles ceden, que pagan, depois é o destino, lógicamente, eles teñen que pagar, podes pagar ao Concello. Para ser o Concello, a diferencia. O sea, o que é o dinheiro que sale, a valoración que sale, que se valora en polígonos da comarca ou de, sobre todo de concellos que sean da nosa proporción de, digamos, os terrenos, non valen todos os terrenos, non é comparado con Santiago, con Miñador ou con outro lado, ni siquiera con Padrón, pero bueno, tomaron como referencia os pues, polígonos, as valoracións que fan, lógicamente. Eso reverte no concello, que se paga. Ese pago produces. E agora, maiores, porque é simplemente o que é o pago. Pero a propiedade sigue sendo do concello. É dicir, a empresa ten que comprar eses terrenos, ten que poñeros a disposición do concello, e ten que pagar ao concello por eses terrenos. E pagoulle, e agora, é simplemente que como é do concello. E agora vai ser unha concesión de maneira. Claro, é unha concesión. Non sabía, ou eso? Pagounos unha primeira vez. Pa que pagou? É que eu entendía, según este documento, que facía unha compra, que Aluminios Cortizo facía unha compra do terreno que correspondía a Cuba. Pero o terreno sí que... Eu creo que non é así. Se eu paga 160.000 euros, en concepto de que paga 160.000 euros. En concepto de que paga 160.000 euros por ese terreno. É que, aparte, non me consta as contas. Porque unha valoración... Vamos a ver, é unha legalidade. Aluminios Cortizo paga yo ao Concello 180.000 euros porque é unha valoración que se paga. Pero paga outro. Sí. Porque unhas contas non me figuran. Aparece unha previsión, pero en defecto. Despois aparece o defecto de previsión. Non sei exactamente agora mesmo. Unhas contas de 2019 é o que aparece. Pero nós, lógicamente, se lle produce eso, o ten que ingresar, canto sea de o ingreso que teña que facer, é este distinto de eso todo. O sea, pero que a mí o que me sorprende é que colle un terreno, Aluminios Cortizo, comprou un terreno para facer un polígono sectorial que se vai a Xunta de Galicia, unha cousa. Entón, ao Concello corresponde de ese proxecto sectorial unha parte, un solo tantos metros por tantos metros que temos polígono. E ponos a disposición do Concello. Entón, eu entendía que este documento que se fixo en 2019 era para vender directamente este terreno, que era unha das posibilidades que existían, á empresa que estaba interesada. Pero se o vendemos, entón era dele. Non se pode vender. Entonces non se pode, entón non se vendeu. Entón non pode cobrar. Entonces non pode cobrar 185.000 euros, non se cobraron. Pero vamos a ver, é que é distinto. O que pasou en 2019, o que lle quero dicir é, ustedes trouxeron isto aquí e despois non se pudo levar adiante porque non se podía facer. É o que lle estou preguntando. Pero vamos a ver, si que se pode facer, son temas distintos. Iso é totalmente distinto. Eu creo que isto é bastante mío, por eso unha estado. Que é unha cesión distinta, é outro polígono. O sea, as cesións, cando a fai el, isto figura... As cesións fai nas a lei. Bueno, vamos, pero cede a ser un terreno propietario, non? No. Eh? No. As administracións negocian as cesións cos propietarios. Pero cede a ser propietario. Negociar é unha cousa, pero de quen é propietario? Non, cede a ser propietario, porque vai a existir o plan de sectorización. Iso é básico, é elemental. O sea, que ahora, os propietarios negocian a cesión. Pero onde vixe isto? Pero vamos a ver, si eu sou a terceira edad, pero como é a terceira edad? Eu só sei o que está na proposta de dictamen, que esos terrenos que son objeto de concesión, son objeto de concesión porque é unha reserva de aparcamento público en unha ordenanza especificada dentro do proxecto sectorial. Só sei está aí, que non podo dicir todo. Pero o de 2019 non... Pero é concentrado que se cobra ese terreno, porque se cobra ese, señores. É dicir, non
ponernos a disposición, sí, pero no, no me decimos ponernos a disposición a menos pague, sino esto es un negocio redondo. Pero que no es, no solo que le vamos a cobrar. Pero cobramos un tanto y ya de licencias de aluminio protegido para los señores de Reyes, es una maravilla, es que tengo que comprender, no entiendemos tantas cosas pues de malestos. Mire, ya que estamos en este, que creo que, no nos estamos aclarando, creo que tenemos aquí una discrepancia. Que la mejor forma de sanarla es que llevo a pedir que le pidan la intervención, pues, o acreditar activo. Técnicamente puede ir a ver las cosas como son. Ahora, vamos a votar esto, porque al final estamos aquí liados por liar. Nada más, yo creo que es lo más sencillo es el que es un punto que no es nada, estamos ahí liando. Es importante, es importante. Puede ser para mí muy importante si llegamos a un puerto con esto. Si recibimos 35.000 euros, también podemos saber que se gastaron, que se utilizaron, una cosa u otra. Pero creo que no lo recibimos, Ramón. Es que se va a recibir 800 euros al año. Esa es la segunda pregunta que querías hacer. Esa es la segunda pregunta que querías hacer, que va en un sentido que decía Begoña, que era, ¿en qué sentido? ¿Cómo marcaron o precio de licitación? ¿O precio de inicio de la subasta? ¿Cómo se marcó? Técnicamente, un técnico. Técnicamente, sí. Porque ahora, esto sale 800 euros al año. Sí, es un precio muy ventajoso. Bueno, pero vamos a ver, as cousas ni se poden disparar con unha cousa como os precios cando se compra unha cousa. Non te podes, si miras os polígonos da comarca, non podes pedir por capricho tanto que dinero. Esta é unha valoración objetiva por parte dos técnicos de azar, que é o mismo que fixo a outra cesión, é outra valoración. Son dos que están técnicamente. Claro, que a mí o que me choca moito é que aquí valoraban 75.000 euros unha venta, e, sin embargo, a 75 anos só 60.000 euros. É a diferencia que choca moitísimo estas diferencias. Pero que non é unha venta. É unha concesión. É unha licitación. É un mantenimento de escolta. É unha concesión. É unha concesión de negocios. Pero por que paga o terreno? Por que paga o terreno se non vai a tirar? Pero vamos a ver. Pero vamos a ver, hombre. Está claro o tema, non é que dar de tantas cosas. Eu creo que non estás claro o tiro, non? Eu creo que non estás claro o tiro. O precio. É parecido que sale de 2019, pero precio non. Vamos a ver, pero que puxo ese precio, non sabo que non é unha venta, que é unha cesión. Si a tasación te dice eso, tampouco non somos nosos que non debes discutir, pero a verdad que sorprende a diferencia que hai entre unha cifra e outra. Unha puxo é a venta, lógicamente, é outra esa. Bueno, o dito. En contra. É que non se dá esas dúbidas que temos a espera de unha forma de intervención, vamos a espera. E ao final non sabemos os 185.000 euros. Que non ten nada que ver con isto e con nós. É que parece que llevan cobrar dúas veces antes. Como llevan cobrar dúas veces, non? Pero, home. Ou un é a licencia e o outro é o terreno alquilado. Que non ten nada que ver a licencia. Ou aquí non entender o procedimiento. Bueno, a licencia non ten nada que ver con este tema. Precisamente. Entón, de onde salen os 180.000 ou 185 do terreno? Deixa, se despois podeu ver documentado. Pero si non documenta nada, aquí xa, si non documenta nada, aquí son 4 letras. Vale. Non, é mío santísimo, porque... Non entende isto e... Bueno, vamos a pasar ao punto número 7, convenio con Aguas de Galicia para a instalación dun EDAR en Murguido. A Cidade de Rosa ten atribuídas competencias en materia de saneamento de agua potable, en base á lei de bases de xente local, en os seus activos 25, 26 a 36, configura o saneamento de depuración de aguas residuais como servicio de competencia local. O actual sistema de depuración donde dispón o núcleo de calle Humilde presenta deficiencias de funcionamiento, carencias respecto da accesibilidade para poder realizar as operaciones de mantemento e unha elevada distancia ao punto de vertido, motivo polo cal considerase necesario abordar a mellora do sistema de depuración das aguas residuais deste núcleo, tras implantación dunha nova radar localizada no espectro do punto de vertido. A entidade de Aguas de Galicia, entidade creada pola Lei de Aguas de Galicia, regulada polo Decreto 32/2012,
dentro de sus competencias, de acuerdo con establecido en la Ley 9/2010, ordenación administrativa, planificación de obras hidráulicas no declaradas de interés general. El desierto concreto en el ámbito de saneamiento, de depuración, corresponde a la ordenación de servicios de saneamiento en alta y elaboración de los criterios de coordinación y ejecución de las entidades locales. Artículo 57 de la Ley de Bases de Régimen Local, el artículo 194 de la Ley de Administración Local de Galicia determina que la cooperación económica, técnica y administrativa entre la Administración Local y el Estado y las comunidades autónomas, tanto en servicios locales como en asuntos de interés común, desenvolveráse con carácter voluntario bajo sus formas y en los términos previstos en las leyes, pudiendo tener lugar en todo caso mediante los convenios administrativos que se suscriban. El 13 de septiembre de 2018, Aguas de Galicia y el Concello de Reis formalizaron un convenio de colaboración para la ejecución de actuaciones de saneamiento y depuración en las parroquias de los ríos de Sorriba, dando en cuenta los plazos previstos de licitación y ejecución de actuaciones y orzamento del proyecto de obra, resulta que las partes consideran necesario suscribir un nuevo convenio, en lo que se establece una fórmula coordinada para garantizar el financiamiento de la citada actuación y resolver el convenio suscrito en el año 2018. Por lo anteriormente expuesto, propone al pleno de la corporación la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar el convenio de colaboración entre la entidad pública empresarial Aguas de Galicia y el Concello de Rois para la ejecución de actuación mayor de saneamiento en el Concello de Rois, susceptible de financiamiento por la Unión Europea, como parte de la respuesta de la Unión Europea a la pandemia de COVID, mediante sanitación anticipada de gasto. No me das el tema. ¿Eh? No me das el tema. Porque os años e anos que levan aguantando os veciños dun vidre os vertidos pola insuficiencia do saneamento era xa de delito. E xa se ten traído aquí varias veces. Bueno, por fin parece que se conseguiu un financiamento. O que chama a atención é que unha vez máis non sabemos que o que van a facer para a edad, non sabemos un pouco de características. Se teñen unha argumentación de que a obra vai que vai costar 915.000 euros, supoño que xa teñen un proxecto feito do que non nos deron un traslado de en que vai consistir esa edad, que mecanismo vai utilizar, que tipo de depuración vai a entregar, onde vai a estar situada e demais. Entón, alegrámonos de que isto vai adiante, que se xa canto antes que se vai adiante, pero tamén nos gustaría saber que é o que pretenden facer, en que vai consistir a obra. Que se vai, si o proxecto encarga as Aguas de Galicia, que xa o redactou. Pero como chegaron que a cantidad de necesaria de 915.000 euros non teñen o proxecto feito? Pero, estou dicindo que o fixo Aguas de Galicia e que, lógicamente, nos manda a firmar o convenio para proceder a realizar... O convenio, pero o proxecto está feito. Pero o proxecto tenen o que remitir Aguas de Galicia, remiteu o convenio. Porque, lógicamente, fixo o proxecto para saber a cantidad que sale. A cantidad é non o programa, é o proxecto, porque o pase de unha final, bueno, o primeiro é, vamos a ver, pero o primeiro é poñer os cartos para facer o proxecto que hubo ao principio de todo e agora, lógicamente, darlle para diante. Era unha cantidad salía, pero unha cantidad moi elevada, entón temos que chegar a un convenio porque é unha cantidad moi importante. Sabes que é unha necesidade, pero tamén é unha necesidade, pero creo que se vai unha edad de verdade, non creo que que se realmente unha edad en condicións, se non simplemente unha cosa séptica, igual ainda non chega aos 900.000 euros. Pois eu digo que se está feito o proxecto, ou é simplemente unha estimación e logo resulta que non van a estar os pasos. Proxecto... Alegrámonos, vamos a votar a favor do convenio e demais, pero gustaríanos unha vez máis ter máis información, que é o que vamos a facer ali e demais. E non se espere tanto, que non nos chega a columna, pero oi. ¿Qué? No podes ni suspirar, ¿eh? ¿Qué dices? ¿Qué pasa? Nada, pasa. Bueno, si pusieran una valoración, no dice más nada, ¿o qué? Sí, sí, sí. Pues entonces. Pues eso, si una valoración... Si no hay convenio, no se gastan las cartas, no podría hacer, ¿o qué? Recomiendo que se cuente con la posibilidad de que... Bueno, pero... ¿Cómo vas a gastar los cartas en un proyecto? No va a poner lo que haga con su esposa. Una persona está aquí, tiene un comportamiento, usted no se puede dirigir tampoco a ella sin... instala usted a nada, ni mencionar, ni nada. Non é usted pode, como eu podo balcear así na man, pode, non, porque teño un tico, que sea, non pode tamén coñerse en ese aspecto de... Non o sope tanto, non sei a que se refiere. Despois fala de que... Está ben, non se preocupe. Pero se me contesta, por favor? Para quién? A todo que me preguntei, é dicir,
usted dice que habrá proyecto, él dice que hay una valoración nada más. Claro, pero vamos a ver, estamos... ¿Qué tipo de edad va a ir ahí? ¿Qué tipo de características va a llevar? ¿Qué pasa si no echamos cambios de señalación establecido de 900.000 euros? Yo creo que no van a llegar. Pero vamos a ver. Porque es muy sencillo, é un convenio. O sea, pero como usted... pero é un convenio. Vamos a facer o convenio, a proposta nosa, lógicamente traigo o convenio para aprobarlo, para que isto vaya, para diante. Como si fuera habitual. Vale, traemos o convenio, vamos a probar, queremos mellorar a zona, lógicamente, de Urdilde, e se vai a facer. Y nos vamos a chegar a un entente que vamos a ver. Después usted, si quiere una catedral más grande o más pequeña, aparte. Yo usted, usted tanto le da. Usted lo que quiere que no se faca, está claro. No, yo pienso que sí. Entonces debería estar feita. Sí. Si usted no hicieron ni siquiera una coma para arreglar eso, nunca. Entonces es que estamos. Claro, hombre, sí. Por favor, pero es que vamos a ver, hombre. Claro, entonces, es que durante los últimos 12 años... Hombre, por no favor, no hicieron una mellora ni una limpieza de ahí. Ni siquiera una limpieza. Es que la cara no me la cuesta, no me la cuesta. ¿Cómo? Bueno, usted... Yo voy a explicar lo que se hizo allí. Usted, para ser vecino de allí, no tiene ni idea. Voy a explicar lo que se hizo allí. Pero también me hicieron, ya sabemos que pasó por eso, ¿no? Voy a explicar lo que se hizo allí. Fue borrado de la lista. Pues no, aquí está otra vez. Pero vamos a ver. Dígame. Yo creo que tener leche salía otra vez, porque acaba de decir Carlos perfectamente, una valoración, no un proyecto. Tengo la palabra el señor Inés para defender este punto. En primer lugar, cando nós estuvemos no bipartito, que tía unha cousa que che sona moi mal, a palabra esa bipartito, a mí son o verán. Resulta que nos encontramos ali con unha depuradora feita que non tiña nin accesibilidade, nin tiña mantenimiento. Vale? Visto eso e analizado todo eso, se conseguiu a través de Viagua, nós fixemos accesibilidade, cousa que falseou o convenio, porque non é verdade que non teña accesibilidade. Este convenio que ti estás aquí proponendo para a Xunta está falseando dicindo que non ten accesibilidade. Non é verdade. Ali entraron motobombas, abriuse unha fosa séptica no monte do Pumar, unha fosa, non sei, unha fosa. Para os vaciados estuveron os camións todo un día vaciando eso e sacando toda a argallada que hai ali. Mandaron os motores a reparar e a depuradora funcionou. Dentro das súas limitacións, pero funcionou. O sea que algo se fixo, verdad? Bien, eso para empezar. Acto seguido. Vos agora propoñedes outra depuradora. Moi ben, non sabemos se vai no mesmo sitio, nós non temos documentación, como na tempo non sabemos, que firmas un convenio. Non sabemos se vai máis alá, se vai alá a Manolo Mío Salado máis, se vai para Fontiñas, se vai para o Arroyo de Castelares, se se leva a línea eléctrica para lá, se hai terreo, non se sabe. Por outro lado, o convenio se di outra cousa contraria é que se está contradicindo contigo, e máis a propia consellería se está contradicindo con o proxecto, que é que aquí poñedes saneamiento e depuración, redacción de convenio nas parroquias de Urdilde e Sorribas. Aquí non se fala nada de Sorribas. O proxecto que vai dividido en dúas partes ou é un solo. Claro, estamos lixando, primeiro vai Urdilde. Non, non se interpretou. É un convenio para unha obra, non para dúas. Pero para unha obra, primeiro, pola inmediatez, que despois estás Sorribas, que é a miña. Vale, pois entonces, dixo ao Servicio Jurídico da Xunta que aprenda a redactar o convenio e que non incluya nunha obra, nun convenio, unha obra que non se ejecuta, que é a de Sorribas que non se vai ejecutar, porque non está nin en proxecto, nin en convenio. Pero vamos a ver. Nos firmamos o convenio, primeiro ejecutamos unha obra, e ejecutas a outra. Non se vai firmar o convenio. Pero que ten que ver un convenio que con unha obra que non vas a ejecutar? De onde saleu aquí o de Sorribas? Porque nos cando presentamos, lógicamente presentamos tanto o de Urdilde como o de Sorribas. Pero agora, por a fórmula de que Aguas de Galicia dice que en Urdilde para preparar para o futuro, porque a Sorribas é unha máis pequeninha, e lógicamente, e ainda funciona, que xa miramos ali tamén os terrenos e tal, para poder facer, que sabe Manolo, que eu tuendo de mí. Bueno, son dúas partes. Unha parte, referenciada ahora económicamente, que é unha partida moi elevada, porque se incrementou un montón, porque agora a gente dice que para cumplir todas as necesidades, e técnicamente para mellorar, non xa, no, pois se incrementamos, porque o apartamento é o doble, o mellor, do que sabía, o máis. Sí. Entonces, ¿qué pasa?
Contro, pues mejor no pasa nada, claro. Mejor para los vecinos y vecinas de Lucía, mejor para Arroyo y para medio ambiente. Vale. Pues ya está, pues es lo que no estamos. O sea, con servicios políticos, hago un convenio, meten Urdilde a Sorribas, o proyecto ejecútase para Urdilde, no convenio firmase Urdilde a Sorribas. Pero servicios políticos esos tienen cabeza. Pero digo, comentarán. O patina no lo trae. Dos cosas. O lo tiene en cabeza o patina no lo trae. Porque aquí eso no cabe. No convenio eso no se hace. Nunca jamás. Y tendrás que poner la obra que metes el proyecto de ese convenio. Porque otro no te ha firmado, otro que le pones. Pues el nombre, pero para que sí, claro. Pero si ha, si nos, nos se ha presentado también un proyecto. Ese aspecto. Nos... Entonces, no presentaste el proyecto de aquí... ningún, presentaste una solicitud. No, no, no. Nos claro. Hacemos. O que o no, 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 no. Fixo técnico unha valoración claro. Se presentou dúas valoracións a Dios Dil Día de Sorrir. Claro. Despois a Xunta subdivideu. O non lle fixo caso. Bueno, pois, porque unha valoración decide tres veces máis. Vale, no, no, son o recollo o orzamento da Xunta son 460.000. E aquí son 900. Claro, o doble. O doble. Pero que non entendo como se puido haber esta disparidade. Pero porque pero porque vamos a dous e ora vai ser un é o doble. Porque técnicamente din que unha mellora sustancial, os técnicos tiñeron que ir a aguas, estamos foi con ese. Pero son xente que pero son xente que se que tapado que non formalizaron un convenio de colaboración para a execución das actuacións de saneamiento e depuración nas parroquias dos Dil de Sorribas. Non é verdade, isto non estamos na máis que aprobando un, que é o dos Dil. Por iso preguntábamos antes, bueno, que xe yo aclarar xe algo de coña, e dixo, xe existía un caso, non sei que foi, que era o proxecto da depuradora do Lide. Nada, ten que ver, xe convén. Eso está falseado. No punto, na orde do día, pon... É a orde do día, igual. Convenio con Aguas de Galicia para a instalación dunha edad en Urdilde. Unas nada máis. Bueno, con nada máis arriba. Bueno, pero vamos a ver, nos cando se firmou, aí, xa se firmaron convenio, antes un convenio. Ahora, o que se fai é a primeira obra, debido ao encarecimento que nos piden tamén, vamos a confinanciarnos, porque se incrementa un monto, porque dicen que a que van a montar, pois pues, é de última generación, é unha cosa especial, pois pues, mellor para nós, que nos monten algo importante ali, é que sea de un crecimiento futuro para un día. Xa que non lo fai a Xunta encantado, nos colaboramos con unha pequena cantidad. Sí, pero a diferencia está que non lo fai a Xunta. A que non fai? A Xunta non lo fai. Que non fai? No. Falos os fondos que venen de Europa, bueno, que venen para Madrid, vale, que se nos pasan a Xunta. E a través do plan reactiva, o E, entonces solicítase e ven. Entonces igual da igual, que sea 600.000, que sea 900.000, bueno, que sea 1.200.000, sí, como... porque hai cartos. E como non se dan gastado, pois están aí. Simplemente eso, non é outra cosa. Aquí a Consellería non nos dá nada. Aquí a Consellería, o único que nos dá é un proxecto. Se o fixaron eles, se o fixaste vos, faltaba por saber, non teria que ver. Entón, daban algo, pero de pronto daban o proxecto. No pero acto seguido... Non se xinche niso. Se o técnico fixo unha valoración a pasar moi a Xunta. Claro. Moi ben, depois viñan os técnicos da Xunta e fixaron esta. Vale, entón o técnico daqui xa cobrou. Non se cobrou. E o Dalá non cobran porque está en plantilla, co cal non fixo nada. No fixeron a máis que traspasar un proxecto para outro lado e punto. É que non dá un peso, é que non dá un peso. Mandáxeles unha valoración á Xunta, para facer unha depuradora, para Sorribas e para Urdilde. E a Xunta incluía nos orzamentos de Galicia que foron aprobados unha partida de 460.000 euros para unha depuradora en Sorribas e en Urdilde. É dicir, nadie revisou eso. Incluese nos orzamentos unha cantidade para facer unha obra de maneira así estimada, porque me mandaron dun concello. Eles incluíron un quilo, eu mandaba unha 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 outra unha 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 unha. Porque aparte, cargan o ayuntamiento, porque non dan todo, la vai quedar 723.000 euros, ou 32, perdón. Pero o ayuntamiento ten que poñer... Que despois tampouco xa real. Claro. E despois entra a baixa e... Si, ou unha modificación, vale. Pero 183.000 euros teros que puñeron con ciño. É dicir, teñeron que puñeron os vecinos de Roix. En principio, sí. Claro. E vos tenderos que sacar do remanente, se o hai, non? É que... Do aforo, cousa que non hai, porque o ayuntamiento está endeudado, é un dos máximos endeudados da contorna de Santiago. Ah, bueno, e... De todo Santiago, a ver, con toda a redonda. Tiñas o que estamos a ver, a usted, se acaba, se acaba. O convenio non está a favor. Sí, entón, 783 mil euros... Non tiñas que piso a... A Xunta, eu quero deixar claro que a Xunta non pon absolutamente nada. Nada.
Como que non? Bueno, pois pues, usted o que lle doi é que se lle faga ao lado da súa casa, prácticamente. Home, ese é o que lle doi a usted que nunca intervenir a nada, ni mirar nada, polos veciños, veciñas por mí. Ali pode facer así, así de claro, así está usted. Se quero facer unha estación, vamos a usted, non se mais, eh? Mirou nada se por queres arrancar ali unha carretera de 4 carriles para que baixe dos días do Corru, non vai por reo, eh? Usted, xa hai tanto que usted na súa miratura, como dijo eu, pues, no, miratura, no, legislatura. Sí, a ver, sí, miratura. Que anda mirando. Pues eso que se trata. Usted mira demasiado. Claro. Tengo una legislatura que no marcada. Está claro. Todo el rey de Jousset. ¿Qué buscas? No, no, no. Vamos a ver. Estamos a comunicar. No, sí, ya, la legislatura. A ver. A ver, vamos a proceder a un año. Ya está. No, no, no. Queda en cláusula. ¿Qué es? Claro, si tiraste cuenta que... Seguramente te des conta que por 460.000 euros que me meteu nos orzamentos iban a facer dúas depuradoras. E agora é a parroquia que se vai quedar sen depuradora. Non vai pensar moitísima atención de que a Xunta non revise todo eso. Que non porque non temos que dicir que parroquia le damos a que non. Era mellor que houbera metido un orzamento para unha parroquia en vez de para dúas. Pois non, por exemplo, na outra que miramos, pois hai un determinado terreno que negociar ali, e fomos nos a mirar, e imagínese que hubiera que, pues, a mellor aumento de precio, pues habría que coñer y decir, bueno, pues costan las cartas, pues, y ya está. Pero hay que facela. Pero que se casualiza que non aumentan así os presupuestos cando van a unha obra. Teñen que ir moi determinados. Que non nos facemos que non son unibaje. Non é a xunta que son unibaje. Xa lle estou a dicir que... Claro. Se excusaba de sobra que manda os proxectos e despois hai que adaptarse a precio de determinado... Claro, e depois... Manda a súa gobernación, pero dicen, esta, tacatá. Pero mi xera non é así. Alba Greña, que xa está, venga, a ver, hombre, está debatido de sobra, venga, a ver, a favor, a favor, tamén, a favor, pero que son mis respostas que queden pa outro tómbolo. Bueno, claro, Cobas, a ver que coño faz, claro, non é padre, é dicir, tiñe que vai a corrido, que saquen de sorriba do compañero que pinta, si, vamos, hai sacado un meno, vamos, por fin, vamos, saímos sacado un interno, claro, vamos, vamos, claro, vamos, claro. Bueno, vamos a pasar entonces a... A desechar la pista para que te hagan por allí a máquina para abajo, porque si no hay que ir a la cuneta. ¿Dónde? ¿Qué? Aquí la pista, que es de 3 metros, se va a un coche y nunca hubo otro lado, que tengo que ir para la cuneta. Para abajo, cuando va a ir para el depurador, se va a dar por día. ¿En esa legislatura me la ampliaste? Pues no me doy tiempo. Deseche cartos preparados para hacer las otras. ¡Ay, sí! Que va a salir casi 500 modos. Iglesias. Claro, porque non valeu un paco, Puxal Neroño, dilde, é Carrais. Dilde que quedou Carrais atrás. Non, Carrais. Estaba no mismo bloco. Que pa aquí, pa baixo, tamén a Carrais. Claro. Non foron capaces de puxar o Pietro. Non, non, non. Tiñeron xentes acuerdos pa que non pudieran estar a obra. Pa poder, pai. É claro. Pero non se dico. Pero non se ejecutamos. Non hai que perdemos por un puñado de votos. Oi, chico, pero non se ejecutamos. Si, pero vos nada, vos facéis de muro, vos. É que non foi a falta. Non se ejecuta, pero non se ejecuta. Bueno, ahí, vamos a cambiar. Ya, vamos a pasar a la música. Está claro que el que viene con la pelea hay un. Sí, sí, sí. Es un mismo lo que dice. Usted está repetido, no se preocupe. Ha repetido, entonces no puede decir. Mire, pero ahora vamos a pasar a otro punto. Punto número 8, que son las mociones. La primera, a moción presentada por lo BNG. Sobre a nova tarifa eléctrica. A ver, esta moción tiña que ter vindo na anterior sesión e que la xa un pouco descontextualizada. Non totalmente, por desgracia, fora da actualidade, porque todos os veciños, incluso tamén os veciños e veciñas de Rois, teñen que facer frente a facturas pola luz bastante elevadas. Entón, esta moción queríamos ir a todo o debatir sobre diferentes cuestións que afectan a veciñanza. Entón, naquele momento coincidiu xusto un cambio na tarifa
que facía ou sigue facendo que o consumo en determinadas horas sexa máis elevado o prezo pro consumo desas horas do que era anteriormente, horarios que non son compatibles con unha vida doméstica normal e, sobre todo, non son compatibles con unha traballo en pequenos comercios ou en empresas que teñen que facer o consumo nas cosas que teñen que facer, independentemente de cal sexa a tarifa que se les aplique en ese momento. Pero tamén queríamos poner encima da mesa outro tipo de cuestións que afectan a factura eléctrica, que son os impostos. Efectivamente, o Goberno reduciu o IBE temporalmente a final de ano até o 10%, pero hai outras imposicións que se lle aplica a factura da luz que non teñen nada que ver co gasto eléctrico, que son outro tipo de impostos, como que ten que pagar as propias compañías que repercuten aos consumidores, ou como son gastos para compensar as tres insulares ou outros territorios que están en que se descompense, pero que teñen que ir a cargo dos planos que hai do Estado e non a factura de todos e de todas. E despois poñemos outra cousa, pola cal, neste caso, a Xunta tampouco nunca se interesou, que é a posibilidad de negociar que, no caso de Galicia, se poda aplicar unha factura eléctrica diferenciada, cosa que se está aplicando en outros territorios, como é o caso do País Vasco, para as industrias do País Vasco, por tanto, é perfectamente legal e constitucional, por tanto, que sempre les preocupa. Entón, con esa tarifa eléctrica específica, se nos podería reducir costes que non son aplicados por a mesma, que non teñen sentido, como é o caso dos costes por transporte. Non somos productores de enerxía, excedentarios, a nosa enerxía vai para dar servicio a Madrid e ainda por riba nos cobran a factura e temos que pagar a todos os costes de transporte, cando non somos productores de enerxía e temos que sufrir os custes da instalación aquí de proxectos como o boom eólico que se está experimentando agora mesmo, sufrir os costes ambientais, os costes sociais e, sin embargo, temos que pagar unha das facturas eléctricas máis caras do Estado. Entón, pues, por eso teríamos aquí esta tal para, de alguma forma, manifestar o noso desexo de que esa regulación da tarifa debe cambiar e debe buscarse medidas, solucións, tanto por parte da Xunta como por parte do Estado, para que a factura eléctrica sea barata e que o pleno se posicione a favor de esa necesidade. Bueno, eu creo que xa un texto aprobado no pleno no Parlamento do 9 de xuño, cos votos a favor do Partido Popular e do BNG e co PSOE en contra. Non sei se ustedes teñen a chave para apretar a tuerca en Madrid. Aproveiten porque aí se ve o peso que poden ter, porque non todo vai ser mansedumbre, terá que ser tamén un pouco espuela. Porque a mansedumbre, non o sei, porque hasta tal punto, todo creo que é moito de cara a galería, porque estamos vendo que a influencia que poden ter ali, con este señor que está en Madrid, máis con o equipo, pois que, desde logo, veixo que non nos veixo tan fuertes ali, porque que menos que coller, é con isto que están por poñendo aquí, no Parlamento voto PP, Partido Popular, é máis o BNG a favor, é o PSOE en contra, traslado a Madrid inmediatamente. O que non faz todos os deputados do PP, non? Que non fan os deputados do PP, se non pode facer un só deputado do bloco. Pero ustedes non apoian o goberno. Nos apoiamos a investidura. A partir de aí, apoiamos as nosas iniciativas. Os intereses dos galegos e das galegas. Sí, hombre, sí, claro. Pero non importa. Non importan tanto eso. Importanlle os seus intereses, importanlle os seus intereses de partido. Nada máis. O pobre non importa nada. Está clarísimo. Bueno, nada. Se me digo que non. De todas formas, todos sabemos o que é o de electricidade. O PP está votando a favor en Xunta e en contra no Estado. Vamos a ver. Se te interesa ver a pagos de Galicia, sea coherente. Non é o tema. Escoito. Vamos a ver. É complicado. Un momento. Vamos a ver que o que todo o mundo, en esta época, máis todavía, a tarifa da luz, estamos aquí, non sabes que facer que a luz, porque, lógicamente, está en Madrid, é un todo un... Eu non sei se usted, de momento estou falando de Iglesias, a ver, home, para ser un home experimentado, parece que é novato, hombre, por favor, se te dice...
Vine yo con uno, hombre, sosiego, tranquilidad. Disculpa, señor alcalde. Tranquilidad. Pero usted está hablando política. No, yo estoy hablando. Está hablando política, no creo que usted ha hablado. Estoy hablando, hombre. Pero es tu posición de palabra, señorita. Hombre, sí, no, de verdad. Usted quiere hablar siempre. De verdad, no. Él no puede hablar siempre. Tienes que hablar con un orden. Yo puedo hablar en pleno, caray, no falo nada. Estoy hablando de posición de palabra, vamos a ver. ¿Qué falo? Pero no me está respetando. ¡Ah, no, Museiro! Vamos a ver. Cuando estoy hablando yo, vamos a ver. Con respecto a conferir Domenega. Estoy a comentar, porque ya dicen antes, que ya que hubo un acuerdo ahí, lógicamente, todo el mundo se puede meter enmiendas a esto. Mire, no hay que discutir mucho más. Hay que saber que la tarifa de luz es excesiva, que el gobierno de Madrid está apretando indiscriminadamente a los vecinos y vecinas de España, en especialmente a los pueblos como los nosos, y que no incide nada por baixar a factura de luz. Porque realmente no nada, no saben qué hacer. Levan años, pelean ahí, no saben realmente qué hacer. Nosotros que pedimos, lógicamente, apoyamos la moción, pues por eso, porque se pagan una vez, y que ya que están ahí, son socios, pues que traten de hacer la mayor, la medida de lo posible, y que lógicamente que baixen, pero que realmente repercuta. Porque a subida de luz están careciendo de manera indiscriminada los procesos de producción de muchísimos productos que todavía van a tener mayor repercusión en la calle y se van a subir. Y no hay manera de que esto baixe, la manera de eso. Entonces, antes echéase la boca de decir que iban a baixar, ahora no nada han baixado. Qué casualidad, que quien sufre realmente es, o sea, a persona más difícil, las personas con menos ingresos. Qué pena, qué pena, que esté un gobierno ahí que no sean capaces de ayudar al pueblo, que es lo que tenía que hacer. A mí, para que veis, no somos personas. A Rajoy pidiéndome a dimisión por asumir un 8%, y aquí duplicarme, aquí sube. ¿Sería Pedro Sánchez? Sí, exactamente. Tengo dos barras de medir. Digamos, para mí ya sabes cómo está hablando de eso. Bueno, vamos a ver. Nos aprobamos con el señor Rajoy. Nos aprobamos a favor de la cosa del gobierno. Tengo la palabra Zapatillas. No, Zapatillas. No fue de Zapatillas. A ver, Zapatillas aprobó usted. Iglesias, que esto no me va a tener. A ver, sí. Hombre, pregunto yo a un compañero. A vos tendréis pánico a Felipe, a ver. Hay que pues envenenas. A ver, deixe falar o seu compañero. ¿Cuándo se enferma? Pero deixe falar o seu compañero. Fala, Manolo, fala. Sería el más claro que mío. Bueno, que yo reconozco. A moción tras notar que chega tarde. Tiña que haber chegado antes, ahora chega tarde. Efectivamente, o precio da luz é un disparate que nos afecta a todos. Pero un disparate que grande fai anos, o precio da luz, cando acolleu o máximo histórico hasta agora, era no gobierno de Rajoy. Isto, creo que todos tínhamos que dizer, bueno, os partidos aos que pertencemos, porque nós non somos responsables do que faga a mellor xente do noso partido, pero moi especialmente o PP e o PSOE somos menos indicados para falar ambos. Liberaron o mercado energético, falamos de postas giratorias, moitas cousas así. E pasou en ambos, como para andar a botarse culpas uns a outros. Bueno, é un tema moi, moi complicado, a tarifa da luz. Depende de moitísimos factores, as capacidades de producción, a enerxía, tal. Falábamos onde o ti, Iglesias, do tema de que en Francia se estableceu e se regulou para os costes de producción. Non sei se sabes que como funciona aquí, que cando hai dúas enerxías producindo, o kilovatio hora desa hora, que se producción colle o precio da enerxía máis cara. En vez de coller o precio medio. Isto en Francia regularon, e aquí a miñoida non se regulou. Tomaronse medidas para intentar abaratar temporalmente, como é só os impostos, bonificacións, etc. Outras medidas que se tomarán, pero ás veces tamén fai falta unha voluntad de Estado, non estar seguindo o que se fai. Entre os dous, pois a mellor quitar cousas que é importante adiante. Non dicir que mira como o PSOE subeu a luz, mas outros tamén a subiron antes, e os dous son responsables, entre os dous. Con o tema da tarifa galega, aquí falaches de algo que a mí me interesou moito, que é a posibilidad de que a Xunta negocie, a Xunta, casi eléctricas, unha tarifa para Galicia, como se fixo noutros lados, beneficioso para Galicia. E aquí tamén podríamos falar do canon eólico que recauda a Xunta,
por la proliferación de parques eólicos que cada vez van a haber máis. Aquí en Rosque lo que temos dous. Funcionando vai haber outros dous en funcionamento. E nos decidimos, creo que estaba estipulado 5% lo que se recauda en concepto de fondo de compensación ambiental e que se debía destinar aos concellos que ten aeroxeradores e non se... Pero tamén se podían destinar a outras cousas como é a factura eléctrica en beneficio de todos os galegos galegas. E o que quero dicir con isto é que se debería facer menos demagoxia e intentar entre todos quitar as cousas adiante. Eu vexo aquí que houve unha crispación por un tema e o único que parecía que interesaba era ver quen levantaba a bandeira en vez de solucionar un problema que é bastante grave e que efectivamente tamén lle afectan aos nosos vecinos. Non votamos a favor, é todo isto. Bueno, pois pues, si se vai arreglar, si, vai se arreglar. Vais a arreglar máis pronto, máis pronto que tanto no momento que chegue. Cando moleste este goberno, si. Vais, no, o goberno xa de... Xa dos gobernos son a la política. Bueno, xa, xa, o goberno da xe pánico. Eu comprendo, que xe de pánico. Vamos a pasar a... Non hai pronto que tal. Moción presentada polo BNG sobre o mantenimento e xestión de espacios e edificios públicos no Concello de Rois. Este punto hace seguir siendo de actualidades porque a mayor parte de los espacios que estaban degradados y poco utilizados y en malas condiciones, hace dos meses siguen estando en las mismas condiciones. Entonces, esta moción surgió a raíz sobre diferentes quejas que recibió o BNG por el Estado, no de todos, pero sí la mayor parte de, bueno, pues de espacios públicos. Ahí incluimos no solamente. Pues zonas deportivas, sino tamén, según locais que están pintados ou fechados, se non lles dá uso. Entón, a intención da moción é simplemente que dentro do Concello de Vera, por unha parte, facerse unha planificación para que se vayan preparando, bueno, pues, vamos a decir, de xeito periódico, non esperar a que sean completamente deteriorados antes de intervir, sino que se lle dea un mantenimento adecuado de xeito pues, máis breve no tempo, cunha velocidade máis menor, e que se se dota de contido, se se dota de uso a ese espazo, é dicir, que as actividades deportivas tamén utilicen non solamente o pabellón, sino tamén eses outros espazos, pues, as actividades trabajadores pode ser que se poden aproveitar os dos días para ir a esos aparatos de gimnasia para mayores que instalaron por ahí por un mundo adiante y que están caéndose a ganchos, por ejemplo, si estuvieran en buenas condiciones. O que las actividades en la fin de semana se puedan enseñar las actividades para los mozos de mozos y para los nenos que también utilizarán las canchas deportivas que no se les dan ningún tipo de uso. Y luego, en locales sociales, también distribuir, hace que en algunos casos sí que se vaya a determinados sitios, especialmente los que están en buen uso y que tienen actividades a por parte de las asociaciones de vecinos, distribuir a actividades cultural, lúdica y demás en todas las parroquias, y darle también utilidad a esos locales que muchas veces están pechados. Entonces, por eso teníamos esta propuesta para que se vaya en un momento. Eso es mucho trabajo, pero bueno, a mi iglesia. Vamos a ver, nos, desde logo, estamos sempre, cada ano, facendo inversións en temas deportivos, pero tamén en instalacións, están aquí os tamos concejales que hai en esa compañera tamén, saben das actividades que hai, unha e outra, que se reparten na medida do posible con os lugares, hai alguna o mellor o local que non este o lo mellor arraxa, pero xa se preservaba a facilitación, xa se nos que máis necesidades teñen, nas temas deportivo igual, mellorouse por su polideportivo de aquí de Rois, de Cepillos Dices, pois agora estás mellorando pois, o campo de fútbol de Urdite, do Pino, estamos aquí pois, con obras tamén pronto en Seira, digamos, que se fan un montón, lógicamente, vanse corregindo eso. Por lo tal, non é unha necesidade, ou está dicindo, non se o estamos facendo. Bueno, pero é ese o juicio, no, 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 que usted,
que usted quería hacer todo y... Hay fotos sobre estado de las instalaciones. Bueno, pero la sede no es algo igual. Non é que usted nos veña dicindonos que temos que poner aquí simplemente unha línea para que cada día ou cada dous días, non. Aquí nos o que estamos facendo é traballar sobre esas condicións que nos temos e que queremos dar as mellores condicións ás instalacións, e lógicamente en eso estamos, co cual isto pues, non lle veixo a que ven aquí o pleno, vamos, para en estas cousas, outra cousa que houbera por parte do goberno unha inacción, pero non hai que se teu. Dígame. Bueno, nos consideramos que o BNG está poniendo na mesa un problema que vemos ao longo de Rois. O problema fundamental é que o Concello de Rois, bueno, o goberno, non ten un plan ou unha programación adecuada. Entón, cal é o problema? Que, por exemplo, arranxan a escola unitaria de Vilachán, pero despois, sin embargo, non se lle dá ningún tipo de uso. Ni se pon a disposición dos veciños e veciñas. Co cal, lógicamente, por carencia de uso, xa queda, co tempo, queda estragase, bueno. Despois, os parques infantís, que creo que van a poñer algún, os parques infantís planteanos para nenos de 2-3 anos. Que pasa? Pois nenos medan. Cando teñen 5, o parque infantil que vostedes programaron non serve. Por que? Porque os ovos que meteron no parque infantil son adecuados para unha idade, pero non para outras. Entón, quizáis deberíamos ampliar esas medidas e crear un parque infantil máis apto para outras idades. Porque senón hai que facelo xa incluso donde non hai nenos para cando haxa. Despois hai parroquias que non teñen nada, como por exemplo a miña, a de Leroño. Porque si temos un parque infantil en Souto, que debe ser de non sei que ano, pero está todo oxidado e ali non se chega porque chega a erva á rodilla ou encima, sempre, todo ano. É dicir, co cual ali, ainda que en Souto si que hai nenos, porque o sabía, nunca puderon utilizar ese parque infantil porque está todo, vamos, da pena en o sobrino. E isto pasa non é só en Leroño, é dicir, pasa en todos lados. A pista de Vilachán utilizase moito, non? As mesas aquelas e as sillas que se gastaron ali utilizaronse a mesa. Vas pouco por ali. Vas pouco, é moi pouco. Vas pouco por ali. Por eso non sabes. Vai con domingo, un sábado verde, vai. Entón, o que deberían facer, pois, é iso, programalo, facer unha programación, unha planificación para que os... as escolas que se utilizan, os centros que se utilizan, que estén habilitados e poñerlo a disposición dos veciños e veciñas. E, polo tanto, nos íbamos a pedir a moción do BNG. Pois é o dito que comentábamos antes. Están eu corroborando aquí os meus compañeros que están, non, polo menos dixo que deben estar máis coordinados. Sí, claro, seguro. Penso eu, e despois, bueno, hai que mellorar cosas, pois sempre, pero bueno, eu, se hai instalacións que ao mellor tuveron menos uso, ao mellor é por algo, por o que sea, pero realmente, cando teñen uso, realmente se ponen en valor. Bueno, usar unha vez ao ano, para mi, é un uso, pero bueno. Bueno, pero bueno. Se vas unha vez ao ano, que ves? Claro. Que? Nada. Bueno, pues nada. Nos estamos en contra porque creemos que o goberno está actuando nas líneas verdes, se teo está vendo as instalacións que non están todas perfectas, pero que se van facendo, pois sí, pero despois do que pongo aquí, pois eu creo isto, que o Concello está traballando niso e que non, que esas leccións que pretenden dar, pois que non son habituales. Pero non intentan aprender a fundar as leccións que lle deben estar sentindo. Podía tomar nota de algunhas leccións que é unha que te aprender. Sí, non sei, pero depende quen sea o maestro. Eu usted dudo moito. É unha piniña, claro. Pero sí, é unha piniña de tu madre. Claro, claro. No, eu dos que non teño nada que aprender, pero agora que non. Pois pues eu teño que enseñar, sí. No, ah, pero busques outro público. Sí. Podíxe dicir onde podíxe enseñar, pero agora. A ver, vamos a... Sentoño unha cosa. Nada. Vai, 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 vai. Ven, ven, ven. Bueno, nos votamos en contra, desde logo. Ustedes a favor tamén? A favor. Vale. Por favor, ahora... ¿Te lo parece? Espera.
moción presentada polo Partido Popular para a eliminación da débeda que as entidades locais contraían costado. Contraían costado. Que se vende, que si queren que lle lei ou que lle diga aí Mercedes a proposta de acordo con isto. Pero despídale ou xa, a favor. Con que lea a proposta de acordo e xa está. Vale, polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Rois presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, instar o Goberno da Nación a condonar a débeda xerada pola liquidación negativa da PIE do 2020 para paliar as graves consecuencias que terá sobre os concellos, deputacións, cabildos e consells no ano 2022. Segundo, se esta medida non se puxese en marcha, exixirlle ao Goberno da Nación que aprace 2 anos a devolución da devandita débeda e posibilite o fraccionamento do pago desta en 120 mensualidades, ampliables outros 120 meses, máis no caso de que existan problemas de liquidez, como xa se fixo en, no ano 2012, coas liquidacións negativas dos anos 2008 e 2009. E terceiro, darlles traslado deste acordo ao presidente do Goberno, a ministra de Facenda e Función Pública e a ministra de Política Territorial. Ai, non sei, se iso chegou a mi vida. É que eu tendo vosta boa relación con eles, díxeme a vosta mocha. A ver, fate de agua, fate de agua. Fate de agua. Fate de agua. Vale, eu non dudo da tua palabra, se o sabes, en serio, clarísimo. Eu sou consolo comunicar o señor Iglesias, que o paciente está arreglado. Como te lo digo. No, por dar yo saber, no es una cosa de otro lugar. Primero, la sigue saber, después la esperar, sí. Bueno, entonces no hay ningún problema, ¿no? Que nos aplacen a débeda. Por iglesia, no vamos a ceder eso que quiera. Por iglesia. Vamos a ceder eso que quiera. Tanto está, mira, es lo que te digo. Es política de otro nivel. Tanto está que yo somos como que me llamo. Por tanto, más o menos. Compartimos que hai unha realidade que efectivamente o criterio que se aplicou para determinar a participación dos impresos do Estado respecto aos concellos pois debido á baixa de ingresos que se produciron finalmente da pandemia pois efectivamente non se ingresou tanto como se pensou que se ia ingresar, entón falla unha cantidad negativa a favor dos concellos, sino que, en teoría, serían os concellos que terían que ingresar esa cantidad ao Estado. Digo en teoría porque vostedes estánse adiantando e están poñendo para entrar a base. Entón, no caso de que finalmente se determinara que os concellos deben esa cantidad, efectivamente nos optaríamos por pedir a condonación, como vostedes manifestan no primeiro punto. Pero que logo vostedes mesmos xa se autocontradín e van a un segundo punto de rebaixas e pedirle ao Estado de que bueno, se non me van poder condonar, pues páganos un plan de cómodos prazos para poder devolver. O sea que consideran unha cantidad de indebida, pois se é unha cantidad de indebida, manteñan a pedida de condonación como debe de ser. Non entendo para nada o segundo punto de pedirle, por favor, que nos apracen esa suposta débeda que ainda non foi exixida. Vale, porque digo que ainda non foi exixida porque o a liquidación fíxose, pero que este venda non fixo que efectivamente iba obrigada aos concellos a pagar. De momento fixo un anuncio, que tampouco é todo o que llevo, os anuncios, sí, que vai o goberno, de que no 2022 vai a bueno, incrementar a cantidade para compensar eso que deixaron de ingresar. O cal non quere decir que os concellos teñan que ingresar o negativo, sino hai que ver, esperar, por lo menos, en que queda todo iso. Vale? Entón, si finalmente se dixe así, non se estaría a favor de pedir a condonación. Pero non creo, primeiro, que se lle vai a exixir, que por lo menos eso tanto será, e o que non paso é polo segundo punto de xa pactar un prazo para devolver, cando ainda non se nos exixiu. Entón, nestas condicións non podemos xa apoiar a moción, e moito menos para nada compartimos as posicións executivos, que iso é un papel todo PP,
Bueno, podría también hacer muchas manifestaciones. Hay panfletos, hay guiaburros, por parte de otros, ¿no? Hay guiaburros, normalmente vemos los las redes sociales. Panfletos, guiaburros, hay bastantes. Hay bastantes. O sea, cuando entras por ahí, ves a determinados partidos que si te tienen que adoptar un término diferente, ¿no? Para eso, mire, yo voy a decir, cuando fue la época de Zapatero, o desastre económico foi tan radical que no, por fin cambió. Por eso estamos a expensas de esto que vai a ocurrir, por eso nos queremos orientar, que non nos pase como antes, que a minoración do Estado, que as exigencias para vaciar as arcas municipales, e aquí ven o mismo, por eso estamos advertindo, señora. É usted cómplice do goberno de Madrid, que nos, as arcas municipales non as poden saquear, ¿me entende? Es usted cómplice con su grupo, me refiero, con Madrid. ¿O qué pasa? ¿Usted quiere pasar de Madrid? La Junta, la falta de financiamiento local. Claro, usted lo que quiere. Que es necesario reformar. Usted lo que quiere eso. Ya está, quiere apoyar a mí, pero vos sacarlo malo, no. No dalo. Usted está en boas e as malas, señora. E aguante con esta pechuga, que es lo que tiene que hacer su grupo. Claro, que no te recuerda la pasta que mandó Zapatero. A ver, bueno. Se ha administrado. Sí, que... Ay, ni me diga. Se fue a ir 1.000.000 de euros con beneficios que ellos decían. Sí. Bueno, se tocase las pasas. Bueno, ya. Sí. Es la paz. Bueno, mira. Va a comerse un poco más. A ver, Iglesias, ya estamos. Esta moción, no, no está, no. Como explicó no Begoña, nos consideramos que é unha moción trampa, por dúas razóns. A primeira, que ainda non pasou, e a segunda, porque obvia e silencia a súa actuación. Non digo a súa, senón a do Partido Popular. Falan de Montero, pero non falamos da Lei Montoro, ¿verdad? Eso non lles interesa. Consideramos que é fundamental nos, a derogación de esa lei, porque creemos que sería unha solución bastante eficaz para todos os problemas que temos a administración local. Entón, como a causa da causa é a Lei Montoro, e aparte falan de reducción de ingresos por parte do Estado e demais, pero non falan da reducción dos recursos que fai a Xunta de Galicia. Entón, a nosa posición vai ser en contra. Unha, porque creemos que eso non vai a pasar, e dúas, porque na exposición de motivos o único que fan é contar unha parte. E aquí faltan moitas partes, porque isto é causa de outra, do que pasou antes, que xa sei que a memoria histórica non lo escucha, pero isto non é histórico no momento de memoria. Por tanto, o Grupo Socialista votou en contra. Bueno. Nos votamos a favor. Nos a favor. Tedes en contra, non? Sí, sí. Bueno, Alcalde, con permiso, tengo que aceptar. Adelante. Vale. Sí. No vaya bien. Vamos a pasar que se haga. Algo se pregunta. ¿Puede negar? Sí. A primera una pregunta que también... Fago como pregunta e como rollo ao mesmo tempo. E a respecto do anuncio que saiu publicado no BOE, a respecto, xa comentou antes o compañero do PSOE, deste novo plan, parte do plan, parque eólico de Huracán, que do cal tres aeroxeradores irán en terreo do Concello, os outros afectan a Lousame, a Brión, a Noia tamén un deles. Entón, saber que actuacións logo a cabo ao respecto ao Concello, se vai informar positivamente o mesmo, se ten pensado presentar alegacións ao respecto. Esa sería parte de pregunta, espero que me, se non poda responder agora, que me responda no mesmo pleno, ou por escrito, pero que me responda, non como normalmente que pode que me responda despois, ainda non me responde as que dixen nada anterior, entón, non sei. E despois, a parte de robo, ten que ver co tema do canon eólico, ¿no? Que é un pouco a única vía que ten de financiamento dos concellos para a instalación de parques eólicos. Se vostedes, como saberá, supone, porque non necesita que ninguén ensine nada, eso se mide en función do número de aerogeneradores que se instalan nos parques, pero os aerogeneradores que instalan agora mesmo son de 200 metros,
pues suman tan pocos en lugar de los de 50 metros que se instalaban antes. Sin embargo, Canon se sigue aplicando igualmente por los números de los usuarios, con tal supongo, claro, un lucro vamos, muy interesante para las empresas que se instalan, y los beneficios que repercuten después en los territorios pues son mucho menores, que pagan mucho menos cuando a potencia que explotan en mucho mayor, porque producen mucha más energía con un shock aerosolado que producían antes, pues obvio como un parque interno, ¿no? Después, las consecuencias de la instalación para los vecinos, para el terreno, para demás, son mucho mayores, porque son vamos, de 200 metros, eso vamos, un cañacero prácticamente. Van a tener perto en algunos casos de casas. Entonces, a ver eso, y luego, luego va a ir una idea de que, dado que se lleva también con la Xunta, pues que desde el Consejo Central de la necesidad de reformular esa legislación que afecta negativamente al nuevo Concello. Antes de nada, cuando dicen que non aceptábamos que nadie lo hiciera, usted non entendeu o que lle dicen antes, dicen que usted non enseña nada, usted, non outros. Eso que quede claro, que fala todo general, vale, que lle quede claro, non, tenlo claro, o que é que yo repita, é que yo repita. Non, ah, por eso, vale, pues, quero que iso que entende, parece que non entende, sí, sí. Que quero que lle diga, entende, vale, agora, digo, lle, mire, vamos a ver, nos daqui do, deste tema do parque, deste novo parque eólico, o que era o Estado, a nos non nos comunicaron nada, nos sacamos a información do Boletín Oficial do Estado, vale, aquí non, así de claro. Entonces, bueno, pues, nos o que facemos, nos o que dixemos, nos o que dixemos, claro, non, nos mandamos un técnico ali para que examine, lógicamente, para que se baixe o proxecto, que o mire e todo eso. Nos aquí oficialmente, non o técnico. Está claro. Está comunicado, non voy. Sí, non voy, pero nos, como sí, lógicamente, que algo non é igual por mil cada vez si pasa de largo, vale? Non é así. Entonces, o que estamos a facer é puñer o técnico, que vaya a examinar, que vaya a mirar os sitios, a ver como está, que mire o proxecto, e que se pode pronunciar por parte do Concello sobre o mismo. Eso é na fase que estamos. Vale. Entón, despois do canon eólico... Antes han se presentado alegacións. Vamos, vámonos, lógicamente vamos a estudiar, pero non o que lle digo, comunicación oficial, ninguna. Que eso é, vamos, non só unha queixa, senón unha falta de ética, de rigor, pois, vamos, con outra administración non chamará un concello. Vale. Eso que quede claro, publicarlo e nada máis. Así, non, non, é que así, é. A ver, vamos, o procedimento que se poco, tiene un poco, no, bueno, es distinto. Ah, no, es distinto, pareceme que no. Que yo comprendo que este gobierno de Madrid está acostumbrado a cualquier tipo de abuso. Yo creo que el gobierno de Madrid le pasa a información toda claro, o bueno, Partido Socialista. Bueno, sí. Por eso suele sentar antes que no. Claro, por eso que nadie sepa de que estaba hablando, es que flipan, de esa noticia de 15 días. Por eso que estaba no voy a comunicar. Nos usamos oscurantismo cuando te comunican a ti antes. A mí no me comunicaron, a mí no lo voy. Entendes. Si quieres un voy, enterarse. Por eso me enteré. Yo leo un voy todos los días. Vamos a ver, pero si no lo lees, yo voy a hacer hoy. Estoy diciendo, si ti no lo lees, no me estoy afirmando. A ver, no he cruzado esto. ¿Cuál conjetura? A ver, yo leo ti antes. Esto no he cruzado. A ver, vamos a ver. Nada más. Pero quizás se publican antes no voy. A ver, claro, claro, pero... Que públicase no voy, públicase no voy, además no boletín oficial de la provincia. Lógicamente, claro. Seguramente, su grupo político ya manda a usted. Nada, no, lo manda. Bueno, pero probablemente que sí. Que no, probablemente no, se estoy haciendo una pregunta. Estoy afirmando que no nos mandó nada al partido, bueno, que no se enteraron. Bueno, estoy afirmando. Pero no se enteraron de esto. Que no, que no se enteraron por ustedes, no se enteraron. Pero no se enteraron por la lectura del boletín oficial, claro, del Estado, no lógicamente, se manda... Estamos ocultando algo, ¿no? Pues yo puse en dúbida, ¿sabes por qué? Porque me parece tremendo a opción contraria. Pareceme tremendo que no hemos enterado. Pareceme tremendo, tremendo. Pero no que un proyecto de esa envergadura que va a afectar a Rox en un centenario o gobierno local es tremendo. No tremendo, tenemos comunicación aquí oficial. No vamos a decir que nos enteramos. No es que no nos enteramos. Comunicación oficial. De decir. No, señor. No. Comunicación oficial. Que estás dando a entender o público, que es diferente, ¿qué diferente? Como que nos estamos ocultando información. Y para nada. Que ti te enteres antes que nos.
Bueno, será porque si te pasa, se pasa. Que no me pasaron nada. Bueno, pues no hasta nada dudamos, ¿vale? Pero tú apagas. Yo firmo, yo firmo. Vale. Continuamos con Begoña. Sí. Venga. Sí. Vamos a ver. Antes de marcar este tema, simplemente, dado que acabo de comentar de que hay un técnico que vaya a redactar un informe, pues solicitar ahora formalmente que se nos dé traslado do contido do mesmo, sí, para saber cales son as súas valoracións no momento que estea redactado. Vale. Que tanto que non poda tardar moito porque pasa unha alegación. Vale. O segunda, pregunta, e tamén é medio pregunta, medio robot, despois xa non vou falar de robots, entón non te preocupes, que por máis consumo de tempo, é a respecto das baixas no centro médico deste verán. Si lembra, cando estábamos aí saindo da pandemia, fixemos unha moción sobre a atención primaria presencial, tanto tomada e demais, e se dixo que a sanidade na Galiza era maravillosa e demais. Bueno, pues ahora temos aquí un exemplo de que as vacacións de unha das médicas, bueno, das dúas médicas, non se cubriu, pois non mandaron un médico de sustituto, e tivo que ser a outra doutora a que atendera aos pacientes da TAC, o tal único que fixeron foi dar as plazas durante eses 15 días que estiveron de las TAC, que nos, realmente nos atenderon, tiveron que atender esas citas para decir, bueno, cando viene a túa doutora, xa miramos e xa volvemos a facer a TAC. Co tal, durante os meses de verán, a asistencia sanitaria no Concello de Robos deuse bastante, bueno, foi bastante deficitaria, consideramos, non sendo. Queríamos saber, tenía conocimiento, qué gestión fixo diante de la Xunta y si no fixo ninguna gestión, pues rogaríamos que la fixeran para que no se vuelva a producir ese tipo de situaciones. Bueno, mire, nos, lógicamente, sí que fixemos as gestións oportunas que nos a gerente. Era o que me contestou que estaban dous médicos, que non había non entendía o desvío, que a nos comentamos o tema do desvío que había, que chamamos o PSG para saber que é o que pasaba. Está o médico en Rois, o 50%, o médico en Urbide, e non está o pediatra de Rois. Eso que lle comecei, o que me mandaron menos. Que estaban así, que son os servicios que se ponían, e que están non de un ano solamente. Nos manifestamos lle, que é o que pasaba, por medo a que Urbide quedara sin médico, que era o que máis preocupante, o resto desviado, pois co cual, a contestación foi esta, está claro. Pensaba que se mentira. Pero vamos, está contestada por a gente. Hasta que todos non se cubrían. Pero teño por a gente contestar, Vale, eso é o que pasou, exacto, que é un médico. Había un médico de fora, que era de fora, non era español, pero houve un médico do sustituto na médica que foi de educación, se é outra médica, estaba aí. Non, mentira. A miña médica houve un sustituto que era estranxeiro. Pero foi cubrido unha baixa, non vacacións, era baixa. Non, foi agora cando foi de vacacións, era un señor, un chaval, que, bueno, eu non digo que se abolía un alo, pero bueno, era de fora. Sí, era sudamericano, sí. Eu non dixo que se abolía un alo, pero... Pero era sustitución por enfermedad. Fixemos a gestión, a contestación. Fixemos a gestión, pero non... Pero digo, pero vamos a ver... Non conseguí lo que se cubrirá a votación, claro. Bueno, son os medios que, desde logo, que se sabe eso. Considera que se le ha caído. Vamos a ver, son os medios que nos envían da Xunta, que, lógicamente, o que observas, están aí, ela dice que eso, que entra dentro da dinámica que fan eles, que máis. Estamos aquí comentando que son clientes e todo eso. Non son medo, é o que lle digo, que non dixeron, mire, que vamos quedar sin medo como dixo. Vedes, que non, o cual dixo, non, o pase non sei que pasaba puntualmente con a persona, sei que lle pasara, bueno, pero un problema de un día. Entón, esas cousas, ao final, o seu servicio manténse, que hai que mellorar, pois todo é mellorable, claro que sí, pero vamos, non sei neste aspecto, claro que nos preocupamos, vale? Ben, pois quedalle isto, que vamos a ver. Teño aquí, vamos a ver, teño o meu trámite, podo falar en persona con a gerente.
Parece muy bien. Que... A ver, Begoña preguntó cuáles son las gestiones. A ver, espera un momento. Vamos a pasar luego de preguntas. Esa está. ¿Qué tiene esa gestión? ¿Y atendemos? Sí, sí, sí. Sí, claro. Díganme. Vale, no vamos a hacer tres preguntas a tres roles. Las preguntas, si no nos quiere contestar por la misma hora, pedimos que se responda por escrito en un plazo de 30 días que remarca o sea ordenamiento que aprobaron ustedes. Están continuamente. ¿Qué preguntas son? Bueno, a ver, venga, haga las preguntas. A ver. Se quedó clarino, a ver si es verdad que se nos responde. Vale, una es sobre el plan municipal. La primera pregunta es sobre el plan municipal de defensa contra incendios forestales que está, que fue. Pues incluyendo la ley de 3/2007 de prevención y defensa contra incendios de Galicia, de que era obligatorio que todos los concellos tuvieran un plan. Lo que pasa es que, como tantas cosas, pues no establecía plazos. Si usted no sabe, digo yo que el concello de Roi sea una zona ZAR, zona de alto risco, que tenemos parroquias con la categoría de incendiario, como lo que pasó últimamente en Leroño, que arde, que anteriormente ardía en Salgueiros, y ahora abaixo, no sabemos lo que pasa. O plan municipal de incendios contra incendios forestales pues permítenos, sírvenos de ferramenta un poquinho tamén para actuar nestas situacións e un poquinho tamén as pautas a seguir. Por iso, o que quero preguntar é que, porque xa o preguntamos moitas veces que estaban ustedes elaborando, eu quero preguntar en que etapa se topa o plan municipal contra incendios forestais que ten que elaborar o Consello de Rois. ¿Vamos a responder o...? No, respondería en un próximo pleno. No, pues... Pero por escrito. Sí. Con respecto ao arranxo da cuberta e a carpintería de externa do Colexio Público Integrado de Ofrices Rois, usted dixo, no, na Voz de Galicia, bueno, non sei se foron ustedes, unha declaración do Partido Popular, da Voz de Galicia, do 12 de maio de 2021, as obras teñen un plazo de execución de 2 meses, polo que espero que estean rematadas cando comece o vindeiro curso escolar. Curso escolar, como ustedes saben, empezó o día 9, para a primaria e educación especial, que é o vindeiro xoves, se non me equivoco, este xoves, e as obras ainda non comenzaron, aquí non hai andamio, non hai nada. Entón, eu que lhe quero preguntar é cando teñen previsto que comecen estas obras, se teñen alguna información ao respecto. Ese tipo de obra, que é unha obra moi importante, debido a que a empresa constructora teñen dificultades para as materias primas, a obra vai a durar meses, non a dan feito nesta ocasión, lógicamente, si se empezara antes, pero debido a subir as materias primas, as empresas teñen dificultades, están as tendo todas, de abastecimiento de materia prima, no momento en que eso a empresa, non sei se o mellor pues, ten unha fianza posta ou o mellor renuncian as obras ou o que sea, porque pode pasar, pasan en algunas, non neste caso, a mí o que me manifestaron, non o Partido Popular, sino o jefe territorial, ten a ver o partido, o goberno, lógicamente estará parado o goberno por un partido, pero isto son personas que están aí, cada un ten unha, digamos, unha misión. En este caso, o jefe territorial contestoume iso, que a obra, que é unha obra complexa, que lógicamente as empresas están se queixando de que o material non chega a tempo, que no momento en que chegue, pois que empezará máis pronto que tarde, que xa se lle manifestou aí, é que é unha obra bastante compleja, é que non se iba a arranxar en mes e medio, porque non. Pero bueno, se empezarán antes, pero debido a este problema que está. ¿Vale? Creo que non me dixe. O sea, desabastecemento dos materiais, non desabastecemento, ¿eh? No, pero desabastecemento... Hai desabastecemento, podei contar de materias primas, que sí que vai. Hai desabastecemento. A parte non quero decir, pero desabastecemento vai. Que non chegan a tempo, tamén yo digo, por experiencia. Dígame. A terceira pregunta é sobre o campo municipal de fútbol de Opino, que trouxemos aquí, creo que foi no pleno pasado, xa con anterioridade, cando falamos do proxecto, falamos moito da torre de iluminación, e no pleno pasado fixemos un rogo para os aledaños, os peches do propio campo, as redes para evitar as saídas de balóns altos, incidindo especialmente, repito, porque isto é importante, nas torres de iluminación. E chegou ao noso coñecemento que o delegado da Federación, o delegado de fútbol, non lle dá hora alta ao campo de Opino, precisamente por eso, porque non conta nin con iluminación adecuada, nin ten, pois, debidamente arranxado, pois, que ven sendo o entorno do campo. Non é así. Estás totalmente a verdade. Vou facer a pregunta. Si, fai. Non, ti xa fixaches unhas afirmacións. Dixen, chegou ao noso coñecemento.
Si es una afirmación de eliminación, pero yo aprobaba por la eliminación. No me hace. ¿Puedo hacer la pregunta? No me hace. Sí, hace la pregunta. Es que vos, claro, como prevés todo. A ver, prevés todo. No, hago usted la pregunta. No, no, sí. Vale, pues lo que quiero preguntar es si esta información es cierta. En este caso, ¿qué solución le va a dar? Está diciendo que es falso. A ver, ¿cómo decís? Dice que era falso con respecto a iluminación. Con respecto al resto, no. Bueno, ahora, ¿qué les cuento? O... Sí, pero vaya, corresponde. Y... Vamos a ver, hay iluminación a falso que está diciendo. Es falso. Hay información que llegó, porque te has sentado ahí. Como todos. Muy bien, como todos. Y es de que el perímetro del campo tiene que tener. Tiene que tener bobate, digamos. A todo alrededor. ¿Por qué? Porque en teoría, el inicio paisano que estuvo en esa reunión dice: ay, pero es para que no entre el público. Pues el público pasa por donde se vaya, no, pero es una exigencia, una normativa. Punto. Nada más. Un paso más grande que eso. ¿Y se hace la facción? No está se hace. No está se hace. Bueno, se ha hecho. Para dar luz no dice ni pío. Vale, pues, bueno, no fue de noche, sabes que sí, no hizo no, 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 a ver, la iluminación no dijo ni. No fue de noche, no sabes cómo se llama. A ver, chicos, ahí no se van de noche, vamos a la primera edición. A ver. Entrenados y prepárate la ronda. A ver, os ruego. Vale, tres rondas. ¿Cómo se jala que estés dormido? Claro. Una sobre. También como se fagan las cosas, ¿eh? Que se jala de noche. A ver, espera, a ver, venga, vamos. Una sobre otra vez los incendios forestales del Herón, que has. Distintas bulldozers de maquinaria pesada que tuvo que actuar en esos incendios, por favor, pero muros, especialmente importante un muro de los roqueiros, el que han estado con dentro. Evidentemente, la ley de prevención de incendios de la vida establece que cuando hay una emergencia de este índole, pues las máquinas pueden actuar, pueden hacer este tipo de acciones, porque, bueno, la emergencia sí o requiere. Pero importa pues que, especialmente los muros que tienen una importancia histórica, pues que se volvieran a reparar. Entonces, entendemos que quien realizó la acción en el destrozo fue el Consejo de Medio Rural. Yo pediría ya al Consejo de Rol, Estado de un Robo, para que solicite información al respecto de estas acciones, de si van a reparar o no los destrozos, por lo menos las partes importantes que tengan un valor patrimonial pues, importante para el Consejo. Con respecto, mire, ¿dónde fue la vuelta ciclista a España? Pasó por Rois, a mí chamóme, no sé si usted anduvo por ahí o si anduve, y chamóme a atención a pintada que había en Carrais, de Carrais existe, hablando de los vecinos. Era algo que se ha dicho en muchas ocasiones sobre el abastecimiento o saneamiento en esta aldea, que están sin él. Bueno, yo quiero hacer un robo, no solo esta aldea, hay otras como Piñeiro, como, bueno, como se llama, como Seira, que tienen problemas con eso, con saneamiento, principalmente. Entonces se permite hacer un robo al grupo de gobierno para que atienda estas necesidades. Hay plan de obras que irán los vinteiros meses, yo no tengo los proyectos, entonces habrá que esperar un año más, pero creo que quería hacer un robo para que estas actuaciones también se tengan en cuenta. Y también un último robo, con respecto a hacer unas veigas rúas, que por lo que me comentaron los vecinos, se faló alguna vez, estaban dispuestos a ceder terreno para o retroceso de algún muro, ahí desde San Mil hasta la iglesia de Oín. Entonces, yo quería hacer un robo para que esta necesidad sea atendida en una zona por la que transcurre bastante gente, bastante peligrosa. O hasta ahí el tanatorio, mucha gente aparca abajo, o gente que acude a los actos litúrgicos. Entonces, consideramos que estando en una zona urbana de grande tránsito, pues era importante hacer esas bellas ruas para que aumente la seguridad diaria en la zona. Falló el robo a dos aspectos para que estudien esta posibilidad. Vamos, no sé, vamos, no, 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 no,